Estamos a referirnos con esta actuación incluída do Plan de Sostenibilidade Turística en Ourense Termal, que forma parte dun convenio asinado no seu momento entre a Diputación Provincial de Ourense, a Axencia Galega de Turismo e a Secretaría de Estado de Turismo, cuxa xerencia ostenta o INORDE. As actividades son a desenvolver no territorio de un ou dos 15 concellos do Plan Ourense Termal. E para situarnos, vou nomear estes 15 concellos que forman o Ourense Termal, o Plan de Sostenibilidade. Arnoia, Bande, Boborás, Baños de Molgas, Cortegada, Cenge, Castrelo de Miño, o Carballiño, Leiro, Lobios, Monterrei, Muiños, Punxín, Ribadavia e Verín. Estos son os 15 concellos. O programa deberá ter en conta uns obxectivos. Non vou nomear todos, que despois as persoas que me sucedan da palabra seguramente que van a profundizar moito máis do tema. Digo que os obxectivos son, entre outros, apoiar proxectos que impulsen o sector termal e o dinamismo económico do seu entorno, desenvolver modelos de negocio no entorno rural, fomentar, como non, a promoción do emprendemento preferentemente entre xóvenes e mulleres. O servicio consistirá na captación e na selección de proxectos e empresas, así como a prestación de formación dos seleccionados. As empresas e proxectos seleccionados deberán proceder dos sectores, sobre todo termal, turístico, estética, beleza, transporte, mobilidade, logístico, servicio de apoio ou asistencia e do sector termal e turístico. Establécense dúas categorías de proxectos, os de emprendemento e os de desenvolvemento, pero cas persoas que digo que me acompañan, a miña izquierda a xerente do INORDE, pero que está aquí como xerente do PST, do Plan de Sostenibilidade Turística, e, como non, a miña dereita, e despois de moito tempo de non coincidir, unha época que coincidíamos bastante máis, pero agora levamos tempo, senón, Andrés Mazaira, que é o representante da empresa adxudicataria. Pero para profundizar máis deste programa de formación, en primeiro lugar vai ter a palabra a xerente do PST, deste Plan de Sostenibilidade Turística, Emma González. Moitas gracias, Rosendo. Incidir que dentro do que é a filosofía do Plan de Sustentabilidade Turística en Ourense Termal, que é o plan ordinario que vimos desenvolvendo desde o ano 2022, nese convenio que xa citou o deputado e presidente do INORDE, é un plan que se orienta ao ámbito rural e no que precisamente se pretendía que, ademais de outras inversións como hai previstas neste plan, como poden ser en infraestructuras, os ecobarcos, outro tipo de actuacións, que tamén houvese unha liña de apoio ao emprendemento e, sobre todo, pensando na mentorización, que é a base fundamental deste programa, porque en moitas ocasións fíxose unha labor previa, ademais, nas tres comarcas fundamentais nas que abrangue o plan, que son a do Ribeiro, a do Xurés e despois Verín Monterrei, quedándonos Molgas tamén asociado a este territorio de área de intervención. Se fixo unha actividade previa de detectar cales eran as necesidades, e son moitas, e moitas desas necesidades que a cadea de valor do sector turístico precisa para xenerar un maior número de servicios ou prestar valores engadidos, poden ser solucionadas por pequeniñas empresas ou incluso autónomos. Entón, isto se trataba de que axudar a ese emprendedor que ten unha idea primaria, pero como dou o paso de converter esa idea nun modelo de negocio. E tamén quixemos ao mesmo tempo contemplar para empresas que xa existen operando no ámbito rural, neste ámbito de intervención, pero que poden dar máis pasos. Un claro exemplo, aínda que non sabemos exactamente cales van a ser as que se van a presentar as súas candidaturas, pero un exemplo desos de un modelo de empresa que xa existe e que pode crear é unha adega, por exemplo, no ámbito do enoturismo. Cantas adegas temos, pero cantas teñen unha unidade de negocio de enoturismo?
entendida como tal, moi poucas. Entón, esa era unha das ideas, por exemplo, para acoller a empresas que xa existen, pero que poden contribuir a desenvolver novos proxectos que agreguen valor ao destino turístico. É un destino, además, que pretende ser sustentable. E pola miña parte, dicir que a partir de hoxe, desta noite, xa se poderán someter as candidaturas. A idea é captar 30 proxectos, que é o límite máximo dos que se van a avaliar, e a partir do 6 de marzo sentarnos a avaliar esas candidaturas e seleccionar aqueles proxectos que vayan a ser beneficiarios da mentorización, para a partir de aí comezar cun calendario de formación que se desenvolvería fundamentalmente ata o mes de xullo. E pola miña parte nada máis, porque creo que Andrés Nazaira vai explicar como será o modelo do programa. Pois sí, Andrés. Bueno, bons días a todos. Eu, realmente estou aquí como coordinador. É o que me dedico últimamente, a coordinar, realmente, por sorte, non? Inda que eu non son socio, sí que quero facer referencia antes de nada a que a empresa Seixas Consulting, que foi na que en su día gañou o concurso aberto, e ten a característica que é unha spin-off da Universidade de Vigo. Por lo tanto, é unha empresa que está moi ligada a buscar novos modelos. Ademais, é unha empresa que no ámbito do que é o desenvolvemento turístico ten unha fonda experiencia e xa ten un tamaño relevante. Nesa liña tamén, aínda que pola parte que nos toca, a empresa se constituí con unha parte de profesores tamén da universidade e de xente externa moi pegada ao ámbito laboral nese ámbito. Si ben temos que decir que, os que estamos aquí no ámbito da universidade tamén levamos no que é na empresa privada xa anos ás costas, porque levamos a unha mochila de tempo, o cual está ben, porque a alternativa de non facerse maior é peor, claro. Nesa liña, o programa de emprendemento, eu creo que a característica do que temos diseñado conxuntamente co INORDE, co Plan de Desenvolvemento Turístico de Sostenibilidade, é moi enfocado ás necesidades de cada un dos proxectos. O programa ten unha parte, digamos, de docencia práctica, ten unha parte de mentoría e ten outra que é o que podemos chamar masterclass ou talleres. Parte desa formación non está totalmente definida ata que teñamos os 13 proxectos que imos a levar a cabo. O obxectivo do proxecto é conseguir polo menos 13 proxectos que aporten valor e acompañalos nos seus fitos ata onde eles queran chegar, hasta onde eles podan chegar. Pa que? Para xerar valor a eles mesmos e á comunidade na que van a estar inseridas. Por lo tanto, entendemos que vai a ter un efecto claramente multiplicador. Como se desenvolve? Pois se desenvolve tanto en presencial como en virtual. Por que ten un peso virtual personalizado? Porque ahora mesmo hai ferramentas para poder facer esa mentoría a distancia e porque realmente o tempo dos emprendedores, dos que teñen idea, é moi relevante. Entonces, nos adaptaremos aos seus horarios, a donde estén, a onde queren chegar. Faremos o que é unha ferramenta a medida de un programa que eu creo que eso sí que tería que estar moi claro, que está enfocado aos resultados. Non está enfocado a teorizar, non está enfocado nin siquiera a formación en sentido puro, si ben ten unha parte. O obxectivo é que esas persoas, todo o que chegue a ese programa, vai a ser acompañado para cadar os seus resultados. E ese vai a ser o noso reto. E así será como nos xulgará o INORDE e o programa. Si eles chegan aos seus fitos, nós teremos cumprido o objetivo, e se non, non o teremos cumprido. De que poden ser? De moitos tipos. Decía Emma, pois pode ser unha empresa que realmente xa está implantada e que busque crecer, busque ampliar un novo modelo de negocio. Pode ser unha empresa adegueira que quera desarrollar un modelo enoturístico, ou pode ser unha empresa adegueira que realmente o que queira é desenvolver un modelo de e-commerce adoptado para que a logística se adapte a esos turistas que visitan, ou pode ser unha empresa que o que quere é desenvolver rutas sostenibles e realmente quere facer un programa digital
porque non sabe moi ben como chegar ou quere alcanzar unha distribución maiorista, é enfocado a dous ámbitos, claramente, o ámbito turismo en sentido ámbito e o ámbito termal. Nese ámbito, creo que temos a sorte, ademais, de contar verdadeiros especialistas. Creo que parte da xente que máis sabe de termalismo nesta provincia, como son Elisa Len ou Fraiz, son xente que van estar no programa, para o cual eu creo que ademais contaremos coa parte da empresa privada e contaremos con todos eles para facer eses obxectivos que querríamos que antes de xullo acaden os seus obxectivos. As mentorías, en principio, serán 20 horas, 20 sesións, e a parte de formación teórica personalizada serán esas 50 horas, co cual acabaremos construído un modelo realmente casi feito a medida para que os emprendedores e aqueles que queren desenvolver o seu proxecto neses 15 concellos acaden os resultados para, a través dela, xerar prosperidade nesas zonas. Moi ben, moitas gracias, Andrés. Eu solamente deixar quedar claro, xa o dixen tamén, que este programa está incluído no Plan de Sostenibilidade Turística, o Ourense Termal, que é un convenio onde están tres institucións, unha institución provincial, que é a Diputación de Ourense, a Axencia Galega de Turismo como representación autonómica, e despois a Secretaría de Estado de Turismo, que forma parte do Goberno de España, cuya xerencia, iso sí, a xerencia ten. Se algunha pregunta... Solo que me esquecín decir que xa está a web aberta, emprendemento.outermal.com, e ali están onde se poden facer as inscripcións. As inscripcións se poden facer mediante un formulario que fan na propia web, non teñen que presentar nada máis, e temos primado tamén o que é a facilidade de acceso. Vou a repetir o que a URL é emprendemento.outermal.com. Creo que é importante. Xa está. Como decía Emma, xa pode aquel que este interesado, tanto ou ben de empezar a cubrir o seu formulario ou ben de mandar calquera información adicional a través dela. Moi ben, moitas grazas, Andrés. E se algunha pregunta por non entender ou ampliar. No. Pois dar as grazas pola atención e escoita, por acudir a esta sala de prensa para asistir a esta presentación da que nós temos moito interés.